Ola, que tal? Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Hoxe a cousa vai de boniatos. Vou vos aprender en este vídeo como germinalos, como tratalos, como plantalos, como abonalos, fertilizalos e coidalos hasta que sexa o día de apañalos. Así que, se queredes saber como a fago eu, pasade hasta a horta. O boniato é un tipo de planta que, aínda que se poda parecer moito a unha patata, non o é. Non se lle pode dar o mismo tratamento para poder plantala, para sementala. Tanto para que germine, para poder plantala, como para que se desarrolle, necesita moitísimo calor. É un tipo de planta que pode soportar calquera tipo de temperatura alta. Non soporta para nada o frío, non soporta as heladas, moito menos aínda, pero para germinar, para que este tubérculo bote gomos, necesita unhas temperaturas altas. Eso sí, e hasta agora non as estuvemos tendo, porque desde o inverno, e hoxe estamos a día 5, creo, de junio, aínda non fixo temperaturas altas. É un boniato para germinar, fanlle falta polo menos 20 grados de temperatura. Eu xa fai uns días que os puxen a germinar e custoulle moitísimo, pero tan pronto como fixo 3 días de calor, tamén xa están co gomo para arriba. Así que estás a tempo neste mes de junio para comprar un boniato, poñelo a germinar e poder plantalo. Así que se me axudas a compartir este vídeo para que todo o mundo se entere de que neste mes é o mes de plantar os boniatos, estaría genial. E vamos alá, vamos a germinar os nosos boniatos. Para plantar boniato non vale plantalo así, para obter fruto, non pode ser. O que temos que facer é coller os boniatos e poñelos a germinar. Pódese facer de varias maneiras, pode ser en agua ou poñelos en terra. Vale vos tamén poñer, por exemplo, boniatos da compra, sempre cando sexan. A ver, ao millor comprades un boniato e non vos germina, poñedelo en agua ou poñedelo en terra e non vos germina. Pero pode ser porque o país do que veñan, non sempre son locales, non estea prohibido eses polvos que se lle botan para que non enraísen os tubérculos. Entón pode ser que veña tratado precisamente para que non germine. Entón, para cando compredes un para poñer a germinar, procurade que sea ecológico. E así asegurámonos que non teña produtos químicos que lle frenen o seu estado de madurez e que non nos vayan a botar gomos. Para poñelo a gomar, hai varias maneiras, o sea, pódese poñer tamén en agua. Se fose de que o queredes poñer en agua, pódese poñer ou así, poñéndolle aquí mismamente uns palillos ou así, para que non estea coberto totalmente de agua e solo cubra de agua a parte de abaixo. Ou que a agua non chega a cubrir nin a mitad do boniato, chegalle con que teña a parte de abaixo, a raíz metida en agua. E cal é a raíz? Porque ás veces é un pouco complicado, os boniatos non teñen por que ser con esta forma. Hai nos que salen como máis redondiños, outros que salen máis alargados, parecidos a unha zanahoria, pero é fácil de saber cal é a parte de arriba e cal é a parte de abaixo, porque a parte de arriba ten como se fose unha parte máis ancha que é por onde lle salía, digamos, a planta, e a parte de abaixo é como máis picudiña, non ten xeito de nada. Entón, así sería unha das formas de poñelo a botar gomos. Outra forma sería picando o boniato así ao largo, á mitad. Mira que bonito está aínda. E isto poñelo deitado así en un tupper con agua, que tamén non cubra máis de 1 centímetro. E isto vai a empezar a botar gomos tamén. Así que facemos que co mismo boniato vamos a ter moitísimos máis gomos para poder plantar. Outra maneira sería poñelos en terra. Preparámoslle un sitiño que non lle dé o sol directamente e podémolos poñer enteiros ou cortados á mitad. O importante é que non estean enterrados de todo e que teñan sempre humedad. A finalidade de poñelos así como a derriba na terra é para que germinen moito máis rápido, pero se estuvese enterrado de todo, que sepades que tamén vai a germinar, vai a levar máis tempo chegar como os gomos á superficie, pero que tamén vai a germinar.
Por exemplo, no sitio onde plantástedes boniatos o ano pasado, se vos quedou algún cachiño de boniato aí, posiblemente alá a mediados de verán, vos salan xa os gomos para arriba. Entón, así tamén se dá ben. O sea que a finalidade de poñelo así a derriba ou de poñelo en agua é que o faga canto máis antes, mellor. E aquí teño os boniatos que plantín xa fai un mes e pico así, que como podedes ver, algúns fracasaron, porque fixo demasiado frío. Frío, chuvias, temperaturas baixas e o cielo completamente nublado durante casi toda a primavera. Así que, claro, se non teñen calor, vai vos a pasar isto. Non vos van a brotar, pero non é por nada, é por falta de temperatura. Por iso estuve esperando para facer este vídeo no mes de junio, cando empezaron a brotar, para vos enseñar ben como se fai. O sea, ten que ser con calor. Pero a pesar de que algúns fracasaron, outros, en canto lle empezou a chegar o caloriño, empezaron a brotar. Vedes aquí un gomiño pequeniño, este tamén, e estes xa están moi chulos, e este vai a ser o que vos vou arrancar. Bueno, pois isto é o que temos que conseguir. Vamos a ver que o boniato bota aquí raíces, pero bueno, estas non nos valen de nada. Solo é unha evolución normal do tubérculo. O que temos que quitarlle agora son cada un destes brotes con moito coidadiño. Se doblamos así para baixo tamén xa nos salen ben, pero se queremos asegurarnos de que non vamos a romper ningún, quitámolos así, ca puntiña do cuchillo. Como podedes ver, vedes este fillo de aquí? Xa ten aquí como unha raíciña blanca. Isto é o que temos que conseguir, que agora estes gomos nos boten estas raíces. E se o poñemos a germinar en agua e así deitado, posiblemente xa favorecamos que faga todo a vez, que bote os gomos e máis que boten os gomos xa ao mesmo tempo as raíces. Entón aforraríamos o seguinte paso. Pero, bueno, vámonos a facer igualmente. Eu vou a quitar así todos os fillos e vámonos a poñer a barbar. Poñémolos así en unha pouquiña agua, cambiamos a agua para que estea sempre fresquiña, e nada, en unha semana ou así xa van a estar cheiños de raíces e listos para ser trasplantados. Outra cousa é que védelos así, como morados, pero isto en canto colla a terra vanse a poñer verde, verde intenso, verde fuerte. E tamén depende moito do tipo de boniato que plantedes, porque non hai só o boniato color naranxa, hai no de moitos colores como pasa con moitas plantas. Hai no blanco, hai no beige, hai no amarillo, hai no morado, hai no lila, hai no de moitos os colores, e naranxa. Sobre todo naranxa, que é o que eu teño tamén. En uns días pasaredes de isto a isto, que xa estarían listos para ser plantados, porque xa botaron as barbas. Así que agora vamos a preparar a terra para plantalos e vou vos explicar como se plantan. Agora é moi importante preparar ben a terra na que vaiades a plantar. Pensade que o que queremos é que crezan ben as raíces. As follas van a crecer ben porque ao ser no verán o único casi que queren é sol, e van a ter. Como queremos que a raíz se desarrolle ben, a terra na que o plantemos ten que ser unha terra moi solta, así que podemos preparala ou arala ou... Espera, que está por aquí a asomar. Sempre ten que vir a darvos tamén a noticia, temos que vir a axudar a darvos os consellos todos. Nanete. Bueno, pois iso, que a terra ten que estar moi solta, moi drenada. Se vedes que a vosa terra é moi compacta, é moi dura, tendela que facer máis solta. Podedes añadir, por exemplo, area de canteira, da que se usa para as obras, porque iso vai a axudar a que non se apelmase tanto. Depois tamén é moi interesante ter unha terra ben fertilizada. Eu xa lle botín fai uns días un pouquiño de esterco madurado. Nunca lle botedes á terra esterco recién
sacado da corte ou do animal, porque iso vai atraer e desestar sementando plagas, porque a caca dos bichos atrae moscas e atrae cucarachas que poñen os seus ovos na merda fresca e non é bo botala á vosa terra. Entón, o esterco que botedes ten que estar madurado. Segundo, a terra moi solta. E despois, aportarlle na hora da plantación. Eu teño aquí un pouquiño de humus de miñoca, pero tamén vos valería, por exemplo, compost, si tendes. É unha cousa que lle fai tamén moito ben a todas as plantacións, pero en especial as que crecen no verán, e tamén a todos os bulbos, cebolas, allos, puerros, incluso gladiolos ou así, é isto, que é ceniza de borralla, o sea, borra de haber queimado madeira. Recordade, sempre madeira limpa, madeira pura, madeira de monte, madeira que non foi tratada, nin con químicos para que non collera bichos, nin que estea pintada, nin barnizada. Esta ceniza vai a aportar calcio, fósforo, magnesio e vai a axudar a incentivar o crecemento das plantas, destas e máis de calqueras outras, o sea que a borra esta é un bo fertilizante se non tendes outra cousa á man. Eu que vou a facer agora é volver a cavar isto un pouquiño, porque preparada xa a teño, que está bastante solta, pero vou a remexer outro pouquiño para lle mezclar a borra, a ceniza e máis o humus de lombriz. E agora un par de cousas a ter en conta antes de plantalos. Cando vos falo de que a terra ten que estar porosa e solta para que o boniato, o sea, como tubérculo, non teña problemas en desarrollarse e poda expandir a súa raíz ben, temos que, o sea, cando vos falo de que ten que estar solta, pero polo menos en medio metro, 50 centímetros, ten que ser unha terra solta, así que non vale solo cavar a parte de arriba, ten que estar solta toda a terra. E outra cousa que hai que ter en conta é que eu sei que, claro, cando temos estas plantiñas tan pequeniñas, pódenos dar como a tentación de plantalas moi xuntas. E ese é un tremendo error tamén, porque o boniato necesita moito espacio. Cada unha destas plantas podeche chegar a dar pois 2 ou 3 kilos de boniato si lle vai ben, porque cada boniato pode pesar, si é pequeniño, 200 gramos, pero si son grandes, pode chegar a pesar 700 ou 800 gramos cada un. E pode che dar cada planta destes, pois, 7 ou 8 boniatos. O sea que son moi productivas, pero necesitan espacio. Mínimo medio metro entre unha planta e outra planta. Xa teño outro vídeo de como coidalo cando está grande, cando o boniato está xa crecido e máis como se recolle. E vos de deixar o enlace aquí na descripción deste vídeo, pero de todos os xeitos, tende en conta iso, que hai que separalos polo menos 50 centímetros. E se ides a plantar en un bancal como vou a plantar eu, tende en conta que eses 50 centímetros que lle fan falta á planta para expandirse tamén conta ca beirada, o sea, que non podemos plantar unha plantiña aquí para despois plantar a seguinte separada, porque senón esta planta non vai a desarrollar ben os bulbos porque vai a estar moi apegada aquí a esta beirada, así que tamén temos que separalos así. Contade que cada planta vai ocupar un sitio así, entón, se fai falta, debuxámolos, non pasa nada. Así sabemos que no medio de cada burato podemos plantar unha planta. Algo que non lle pode faltar, aínda que soporta moi ben as temperaturas altas, é agua. Sobre todo ao principio, cando se está empezando a desarrollar, non lle pode faltar agua, pero ollo, non pode estar en un sitio que encharque agua, porque senón corremos o riesgo de que o tubérculo, o sea, o boniato, se pudra por exceso de agua. O boniato é unha cousa que tarda bastante en estar lista para colleitar, pois pode tardar alrededor de máis ou menos 5 ou 6 meses,
pero si alá a finales de agosto ou así tendes necesidade de coller boniatos, podedelos empezar a colleitar sin nin siquiera arrancar a planta. Explícome, vas como escaberllando así polo lado e podes ir colleitando para ir comendo. Tampouco non hai que esperar a que estea totalmente desarrollada a planta para colleitar todo, como as patatas, por exemplo, non? Que solemos esperar a que estea a planta lista, que cumpla o seu ciclo de vida, para despois colleitalas. O boniato tamén, pero que sepades que só podedes empezar a coller cando teñas a un tamañiño xeitoso. E agora vamos a rejar ben, porque este mes de junio sigue estando así un pouco revolto, hai un pouco estaba nublado e agora está quentando moitísimo sol. Así que, como agua non lle pode faltar, vamos a rejar. O de cantas veces os hai que rejar depende do porosa que sea a vosa terra e depende do que quente o sol. O sea, non deixedes que bote días enteiros que a terra moi seca. Rejade a menudo, si na vosa terra aguanta húmeda rejando unha vez ao día, chéjalle, e se aguanta húmeda regando 3 veces á semana, pois tamén xa lle cheja. E outra cousa, aínda que vexamos que agora as plantas son moi pequeniñas, tende en conta que ten un crecimento bastante lento, pero vai a botar unhas lianas moi parecidas a unha hedra e vai a ocupar moito sitio, así que ao lado dos boniatos non podedes plantar, por exemplo, lechugas, fresas ou calquera cultivo que vai a ser baixiño. Millor están solos, porque ocupan tanto ca erva despois, ca brosa arriba, que taparía os outros cultivos. Que conste que as follas dos boniatos, o sea, todas as lianas que van a botar que parece unha hedra, son comestibles, pódense comer. Co mismo tratamento máis ou menos que lle dades ás espinacas, fervendos un pouquiño e cociñándoos, pois non sei, en salteados, en tortillas, en guisos, en non sei, de calquera maneira casi se poden comer, pero tampouco se lle poden quitar todos porque necesita expandirse para que o tubérculo creza ben. E polo mesmo motivo de que vai a botar polo menos 5 ou 6 meses na terra, vades a ter que fertilizar, axudarlle un pouquiño, pois, non sei, cada mes ou cada 2 meses, botarlle un pouquiño de fertilizante. Si tendes, por exemplo, humus de lombrís, de miñocas, estaría genial botarlle, pois, unha vez ao mes ou cada mes e medio ou así, para axudarlle, porque é unha planta que bota demasiado tempo na terra e é jalupina, o sea, necesita alimentarse. Ou compost tamén, ou calquera outro tipo de fertilizante que usedes normalmente na vosa terra. Hubo algunha xente que me preguntou si había que entutoralos. Non hai que entutoralos, o sea, van a botar esas lianas e carjadiñas de follas, pero o que van a facer é expandirse. Se a tendes en un sitio alto, van a colgar, e se non o tendes nun sitio alto, o que vai a facer é ocupar todo o sitio no que plantástedes, pero non hai que entutoralos. E unha curiosidade é que, claro, a ver, aquí o único que non soporta a planta son as xeadas, a neve, e as temperaturas moi baixas. As altas non ten problema ningún. Entonces, aquí estamos un pouco limitados aquí na península e máis no norte de España, porque non temos tan altas temperaturas durante tantos meses como para ter boniato todo o ano, pero sí que hai sitios máis tropicales que poden telo plantado durante todo o ano porque teñen unha temperatura axeitada. Se non lle baixara dos 20 grados, e ainda con 25, 30 ou 35 ou 40 estaría genial, pero por debaixo de 20 frena a súa productividade, o sea, a súa expansión, deixa de crecer. Non germina, de feito non chega nin a germinar o boniato para botar os gérmenes para plantar. Entonces é unha planta que si no voso sitio xea, fai frío no inverno, non se pode plantar no inverno. Por eso se planta ahora en maio, junio, para poder recollela despois a finales de agosto, setiembre ou outubro, cando estean listos. Pero, como curiosidade,
Si vos apetece, por exemplo, dentro de un mes, cando están as lianas, que son como hedras, non? Son como unhas lianas e van botando como uns fíos largos e moitas follas. Si esas lianas tocan en suelo, en chan, en cada axila de cada folla vai a botar unha raíz. E esa raíz, o sea, podemos cortar a liana e plantala en outro lado. Se lle dá tempo, polo bo tempo, polo calor, a ter produción, vai a volver a botar, o sea, pódese facer os esquejes de boniato, como vos ensiñín, pero tamén podes coller a mesma liana, pode facer de esqueje, podes cortala, plantala en outro sitio e volver a ter outra produción nova de boniatos. Pero se non, tampouco non ten problema. O boniato que vou recoller agora en setembro aguántase perfectamente se o gardas en un sitio oscuro, que non teña humedad ninguna, si pode ser en caixiñas así, con un pouquiño de palla ou con papel de periódico que sempre absorbe algunha humedad que teñan ou así, e aguantan perfectamente. Podes ter a mesma colleita para todo o ano, para ir consumindo todo o ano. Posiblemente se me quedaran cousas atrás, se me olvidaran cousas, ou vos teñades dúdas que a min non me surgiron así como para aclarárvolas agora neste vídeo. Pero se tendes algunha dúda, o sea, valga la redundancia, non dudedes en virme a consultar. Podedesme consultar aquí en este vídeo ou en calquera outro vídeo. Decidesme que é sobre os boniatos, facedesme a vosa cuestión e eu vos de contestar e intentar axudarvos, si podo, si sei. E nada máis. Esta era a miña maneira de facelo, quería volo enseñar e por hoxe pois xa está ben. E nada máis. Cuidadevos, portadevos ben e sede moi felices.